Tan só un día despois do remate do curso escolar botou a andar o campamento urbano de Ribeira, que busca ofrecer unha alternativa de conciliación ás familias durante todo o período non lectivo. 22 de xuño pois temos xa iniciado o que é o campamento urbán que se dispón pois nos primeiros, digamos que nos últimos días de xuño e nos primeiros días de setembro pois para todas esas familias que por motivos laborais pois lles imposibilita pois ter a estos rapaces estos días baixo coidado na casa e polo tanto pois facilitamos un ano máis o que é a conciliación nestes últimos días de xuño, xa unha vez rematado o que é o curso escolar e tamén ao inicio de setembro antes de que volva a iniciar de novo o curso escolar. Temos que decir que estamos satisfeitos de que esas 50 prazas que estaban postas a disposición para todas estas familias se cubriron todas e que polo tanto pois temos hoxe a rapaces de entre 3 e 13 anos para poder comezar pois esta aventura de verán. A estes 50 rapaces uniránse outros 100 a partir do 2 de xullo, cando comeza o Xoga con Nós. Durante todo o verán, os cativos realizarán diferentes actividades lúdicas nas instalacións do Colexio Grupo, aínda que tamén están planificadas numerosas saídas e excursións para coñecer o medio natural. Que ademais de pasalo ben, van a aprender, van a socializarse, van a facerse co que é pois o medio natural, co que é a nosa cidade tamén e coñecela polo miúdo, esas pequenos detalles que moitas veces no entorno do noso concello pois é descoñecido para os rapaces e ademais creo que cada parte deste campamento urbán pois vai a estar tematizada e esta primeira parte vai a tratar do que é pois o medio natural do noso concello, non? De como pois de todo o medio natural do que dispoñemos e tamén pois todos os recursos que nos pode dar a natureza e o noso contorno, o noso entorno para o que é pois a vida do día a día e tamén pois como coidar e como mellorar o medio ambiente.